Boas estresadas, neste vídeo ímonos centrar nun dos maiores naufraxios de toda a historia galega. Situémonos en xaneiro de 1921, en un barco de vapor coñecido como Santa Isabel. No barco ían 268 personas, que ían, como non, rumbo a América. Xusto fronteira de Sálvora, e como consecuencia dun gran temporal, a embarcación vai a pique. E aquí aparecen 4 heroínas esquecidas, que ben podían ser 4 Wonder Women ou Capitanas América, as coñecidas como as heroínas de Sálvora. Tía, ben podemos haber posto Capitanas Galicia, non? Si, sí, bueno, pero agora xa está, non? Que non che sonan? Pois os seus nomes eran Josefa Parada, Cipriana Ouxo Maneiro, María Fernández Ouxo e Cipriana Cruxeiras. As tres primeiras mulleres colleron unha embarcación e botáronse ao mar co mismo temporal que botou a pique o barco de vapor. En total, salvaron a metade das persoas que non faleceron. 55. A última das 4 mulleres quedouse na illa para axudar as persoas que chegaban á terra. Por un tempo, apareceron na prensa como grandes heroínas. Pero, e despois? A súa fazaña foi esquecida por completo. Comezaron recibindo condecoracións pola súa valentía e xenerosidade. E finalmente, foron acusadas de roubar os cadáveres dos falecidos as xoias pola veciñanza. De nada serviu un informe judicial no que decía que a Garda Civil tiña orde de recuperar todas as xoias das persoas falecidas. Pasaron xa 100 anos e a súa historia segue sendo descoñecida. Incluso aquí, dentro de Galicia, o libro Sálvora, memoria dun naufraxio, conta a súa historia no 1998. Pero o maior recoñecemento destas mulleres produciuse no ano 2014, cando o colexio da parroquia de Aguiño pasou a chamarse CEIP Heroínas de Sálvora. Ademais, o ano pasado tamén se estreou La Isla de las Mentiras, unha película inspirada na súa historia. Ata aquí o rastrexo sobre estas 4 grandes heroínas galegas, e esperamos que aprendesedes moito. Chao!